continuación, el grupo Star Wars. Ainhoa San Miguel al piano. Y a los violines, Brais Varela, Paula Espiñeira, Carla Gil, Lucía López, Mario Leirachá, Carlota Bermúdez y Mario Santana. Falaremos desta, do noso planeta. O lado oscuro apoderouse dele. Os nenos e nenas estamos condenados a estar sentados 5 horas ao día. Facemos fichas, facemos deberes e tamén estudamos temas que se nos esquecen xusto despois do exame. Mándanos deberes para casa, aínda que os rematemos no cole. As cidades non teñen parques preparados para o noso clima. Ou chove e está todo mollado, ou foi moita calor e non hai suficientes sombras. Unha pregunta, por que se lle dá máis importancia aos coches que aos peóns nunha cidade como Ferrol? Resumindo, queremos unha escola creativa onde descubramos nosas cousas e queremos unha cidade sen contaminación para que poidamos habitar sen perigo. Esta é a misión dos Star Wars.